Se tes que pensar en artesá ou artista? Artesá. Traballo con un material e traballo con un oficio tamén, aínda que o deconstrúa o interprete, pero sí, artesá. Emprendedora ou empresaria? Bueno, aí emprendedora, porque con este carácter que teño de inestabilidade e de inconstancia, pues supoño que emprendedora, sí. Arte ou oficio? Oficio, sí. Cal sería o espacio natural das túas pezas? Unha tenda ou unha galería? Poderían ser os dous lugares. O que está claro é que fan falta espacios onde a xente poida ver as túas pezas, non? Negocio ou forma de vida? A ver, forma de vida, creo que por unha cuestión económica nadie estamos aquí, non? Non é iso o que nos leva a estar aquí, por moi a tope que nos vai, a decir, ten que haber, non sei, Algo máis. forma de vida, sí.